A situación económica pola que atravesa Navantia e o embellecemento do seu cadro de persoal levou a dirección da compañía a anunciar un plan industrial para o período 2016-2020 cun programa de rexuvenecemento do persoal. Como empresa pública, os máximos responsables son nomeados polo goberno e, aínda que a cúpula directiva dos esteleiros públicos podería abrir de inmediato unha mesa de negociación cos sindicatos, a decisión final sobre calquera medida ten que tomarse nos esteleiros públicos, para nos esteleiros públicos necesita o aval do goberno, que neste momento está en funcións. É necesario que Navantia presente o plan de futuro anunciado para despexar cuestións pendentes que afectan aos cadros de persoal. Os encargos actuais de Navantia en Galiza xeran emprego e ocupación nunha bisbarra tan necesitada como Ferrolterra, pero non é comparable a actividade que xera construcción naval, que comprenda un gran número de gremios. Ademais de clarificar cal vai ser o futuro dos distintos centros en Galiza e Andalucía, débese explicar como se vai dar resposta á necesidade de rexuvenecemento dos cadros de persoal que afecta moi directamente o naval público, como xa decía a señora Adán. No estaleiro de Fene, nestes intres, o 48,83% do cadro de persoal supera os 60 anos. Polo tanto, é importante facer ter ese plan para facerse un plan de contratacións de persoal novo que sustitúa a este persoal que se ten máis de 60 anos e, polo tanto, un plan de formación de reciclase que abandonou totalmente Navantia en Fene, cando antes había unha escola naval en Navantia que iba formando os próximos traballadores. Levamos moitos anos sin esa formación e, polo tanto, nos topamos cun baleiro. Dende o primeiro trimestre do ano, Navantia efectuou reparacións na ría ferrolana en 14 barcos mercantes, 9 dos cais eran gasistas. A punto de entregarse o flotel para Pemes e a posta quilla, do van o naval de Ferrolterra emprega únicamente a 700 traballadores das compañías auxiliares. A esta cifra hai que sumarlle 400 empregos de subcontratas que atenden as obras da división de reparacións e 50 que están traballando na construcción de componentes da eólica. Ese gran proxecto que iba a ser a salvación de Ferrolterra dá lugar a 50 contratos. Ese é o éxito do señor Feijóo e da súa aposta por reconvertir o naval noutra cousa. En conxunto, suma 1.600 traballadores das auxiliares, menos da mitade dos que tiñan ocupación nas plantas de Ferrol e Fene hai tan só un lustro, cando aínda contaban con pedidos para fabricación de buques. Ante a situación de desemprego da comarca de Ferrolterra e a necesidade urxente de revitalizar o sector naval público galego, resulta incomprensible que a Xunta non teña xa negociado co Estado a súa participación na xestión das empresas públicas estatais integradas no sector naval de Galiza, como se require na iniciativa presentada polo BNG. Así como que non teña reclamado a Navantia a remisión do plan 2016-2020 presentado ante o seu Consello de Administración. O goberno galego debería liderar a reclamación dun plan industrial para o naval público que garanta carga de traballo na construción naval para os asteleiros de Galiza e os investimentos necesarios para garantir o seu futuro. Lonxe disto, o único que podemos observar na Xunta é unha total desatención do sector naval, unha aposta por fundir o sector naval público galego, fundamentalmente o asteleiro de Fene, e manter o asteleiro de Ferrol como un asteleiro secundario aos asteleiros en Andalucía, en Cádiz. Desto nos dá un claro exemplo todas as veces que neste Parlamento o goberno do Partido Popular e o grupo que o sustenta votaron en contra da construción do dique flotante de Ferrol e incluso votaron en contra da construción dun dique seco que parece, polo que se escoita, agora Navantia sí que introduce neste plan. Polo tanto, pregamos o Partido Popular que vote a favor desta iniciativa, inda que solo sea por manter unha mínima dignidade dun goberno que abandona os sectores productivos e que agora se dedica, como sempre fai en campaña, a vender fume, a vender drons, que non se sabe moi ben para que acabarán sendo. Nada máis, moitas gracias.